Ola amigos de Canal Cultura, tiña xa moitas ganas de saudarvos porque imos empezar, como non podía ser de outra maneira, o novo curso cultural. Arrancamos aquí no Marcos Valcárcel porque Brais Lorenzo traenos unha exposición fotográfica que nos leva a ese habitar o baleiro, a ese mundo dos povos, moitas veces abandonado, moitas veces queimado, moitas veces desesperado, moitas veces en soedade, e que imos reflexionar sobre el. En contraposición, na saliña de dentro, na sala pequena, vannos ter eses rituais que tamén no rural, pero collen moita forza porque a xente nova a que os secunda e os celebra. Así que ese habitar o baleiro de distintas maneiras que este artista conseguiu trasladarnos coas súas fotografías. Paga a pena, vide a ver, está no Marcos Valcárcel e vai estar un tempiño para que podamos disfrutar todos. Non vos quero facer spoiler, pero hai cousas que vos van a recordar moito os nosos antepasados. Un biquiño moi grande e veña, dispostos todos a arrincar. Aquí estamos, abrindo as portas. Acompañádeme, non quero estar soa. Bueno, estou así un pouco nervioso, abrumado, hai moitísima xente aquí, a verdade, moitísimas grazas por vir, eso primeiro, reiterar agradecemento ás institucións, colaboradoras, organizadoras, porque sin vos este tipo de proxectos non son posibles, necesitámosvos, agradecer, pois eso, a toda a xente que estades aquí, ademais xente como moi diversa, de diferentes lugares, índoles, non? Xente da cultura, xente do mundo do fútbol, xente de, non sei, activismo político, non sei, xente de todo tipo, amizades, da infancia, a verdade que moi potente tervos aquí e que nos enche de forza, non? Isto é darnos máis forza para traballar e para continuar facendo este proxecto que a verdade que é moi laborioso, non, continuar con el e que require pois moitísimo esforzo pola parte de todos. Tamén me gustaría agradecer, obviamente, a todas as persoas que están reflexadas nas imaxes, que son as persoas que nos abren as portas das súas casas e as súas vidas. Agora acabo de atoparme aquí co fillo dun dos protagonistas das imaxes que, bueno, que me acaba de decir que o seu pai xa morreu. Bueno, para nós a maior satisfacción deste traballo é eso, non? Poder chegar a esas historias e que nos deixen transmitilas, ser esos transmisores desas vidas. Ao final, desas persoas labregas que continúan habitando os lugares da nosa Galiza dun xeito tradicional, dun xeito que se transmitiu de xeración en xeración durante séculos e que está esmorecendo agora mesmo diante de nós. Queremos documentalo para que permaneza a memoria. Por outra banda, como ben decían os meus compañeiros, estamos tamén documentando esa parte máis esperanzadora, non? Esa parte máis cargada de luz, esas novas iniciativas, esa mocidade que aposta por vivir no rural, moitas veces, por que non decilo, con moitas dificultades, pero sí que creemos que hai tamén ese lugar para a esperanza, non? Tamén quería pois agradecer precisamente o equipo, porque este non é un proxecto de Brais, eu son Brais, eu son o autor das fotografías, pero aquí está Claudia, Miguel e faltan moitísimas persoas máis e eu sin elas pois non podería facer absolutamente nada. Por eso, tal como decía Paco, tamén recomendo, hoxe seguramente non é o día propicio, pero que vos acheguedes se podedes algún día con tempo para ler os textos con detemento, os audios. E aquí estamos nesta exposición de Brais que retrata de maravilla a despoboación do rural, estes momentos tan entrañables como deste velliño limpando o seu platiño rematado, eso tan típico que é o preve, esas casas baleiras con esa única luz que se observa aí entre toda a escuridade da noite. Soedade. O baleiro é causa e consecuencia de moitos factores. E no inverno, incomunicados. Fantástico dominio da luz e da sombra que a convirte nesas fotografías que recordan os principios do século pasado. E tamén reflexado o espanto ante ese incendio que está devorando a Fraga.
novo contraste con ese lume que anuncia a primavera, como son os fachós, e este lume divertido, símbolo da entrada da luz e da vida. Nesta outra parte da sala recupera as tradicións e ritos que xa nos devolven aos povos vivindo de outra maneira. Aí xa entra a xuventude para disfrutar a vida. Esta velliña con esta expresividade